Altri é unha empresa portuguesa líder na produción de fibra de celulosa. Xestiona máis de 90.000 hectáreas de montes certificados con capacidade anual de 1,1 millón de toneladas. Estas fibras empréganse en materiales como papel ou electrodomésticos e tamén substituyen a materiales como algodón ou poliéster no sector téxtil. O director executivo de Altri é Xosé Soares de Pina, o cal fixo funcións de liderato en diversas empresas portuguesas. A idea de que Galicia fose o centro deste proxecto xorde en abril de 2020 nunha reunión de executivos na que o director executivo de Altri, a empresa fundada por Amancio Ortega, pronunciouse sendo un dos que máis auxe deu a Galicia para que aumentara a súa produción económica, e aí nese momento foi cando dixo a palabra máxica, Liocel. O liocel é unha fibra vegetal que se produce transformando en madeira de eucalipto e que as principais marcas de roupa utilizan para fabricar pezas as que poden colgar etiquetas que se lean como verde ou sostible. A Xunta de Galicia respalda este proxecto porque cree que pode chegar a ter grandes beneficios económicos e industriais para a nosa rexión. Algúns deles son a creación de empregos, na que, segundo os promotores, o proxecto podería xerar centos de postos de traballo, directos e indirectos, tanto na planta como nos sectores auxiliares. Aproveitamento do eucalipto galego. Galicia é unha das rexións con mellor superficie de eucalipto en España. A Xunta argumenta que a planta de Altri permitiría dar saída a esta materia prima, impulsando o sector forestal galego. Pero a plantación desta árbore pode chegar a ser un problema prexudicial para o ecosistema galego. Pero disto daremos máis detalles posteriormente. O último sería que o goberno galego defende que proxectos como este axudan a consolidar Galicia como un territorio atractivo para investimento industrial, evitando a deslocalización de empresas e fomentando o desenvolvemento tecnolóxico. Ademais, o presidente autonómico, Alfonso Rueda, defende que estes proxectos se leven adiante na nosa comunidade, porque así podemos entrar un maior prestixio a nivel social. Pero iso sí, respetando as regulacións ambientais. A empresa de Altri enfróntase a varias problemáticas, principalmente en Caldas de Rei, en Galicia, na que é o lugar no que se vai iniciar este proxecto. Pero isto trouxo á poboación moitas preocupacións e moitas críticas. Algúnas destas son o impacto ambiental, no que se dá unha contaminación da auga e do aire, e unha afectación á biodiversidade, debate económico e laboral, na que a empresa defende que o proxecto xerará 2.500 empregos directos e indirectos, pero os críticos dubidan da súa estabilidade e da calidade destes postos de traballo. Algúns sectores argumentan que a fábrica podría afectar negativamente a outras industrias locais, como a gandería e o turismo local, debido á contaminación e ao impacto paisaxístico. A problemática máis importante que enfronta o novo proxecto de Altri é o eucalipto. É a principal fonte de enerxía para esta industria. Trae diversas desventaxas. A primeira sería o alto consumo de auga. A segunda sería a degradación do solo, na que o eucalipto ten un tipo de follas que fai que o resto de árbores non podan crecer ao seu redor, e, polo tanto, o eucalipto nunha gran zona non pode cultivar outro tipo de árbores, só este. E isto fai que se reduzca a fertilidade do solo. Ademais, este árbore ten un gran e rápido crecemento, o que fai que se elimina e absorba todos os nutrientes que ten o solo. E isto fai que a larga este solo quede moi pobre e sen escasos nutrientes. O seguinte sería o tema dos incendios. O árbore ten un tipo de aceites inflamables, o que fai que se propagan moi rápido os incendios, e cando esta árbore xa non crezca máis, digamos, pois vaise a volver regenerar e vaise a volver crecer moi rápido. E isto pode chegar a ser unha gran desastre, pois algún día non se dá un incendio moi grande e non se dá apagado e se esgoten moitos kilómetros cuadrados da nosa comunidade. A planta de Altri produciría uns 400.000 toneladas de celulosa e uns 200.000 de liocel ao ano, ao cal necesitaría para producirse 1,2 millóns de toneladas de madeira de eucalipto ao ano.
consumiría 45.000 litros aproximadamente de auga do río Ulla diarios, ao cales devolvería 30.000 ao día con restos residuais. Ademais, prevese tamén construir unha chimenea de 55 metros de altura, o cales produciría gases tóxicos en gran medida como o azufre, o nitróxeno ou o dióxido de carbono, moi perxudiciais para a capa do ozono. Ademais, os restos residuais do río Ulla afectarían a diversas comarcas de Galicia, como poden ser dentro da comunidade autónoma de Lugo, Coruña e Pontevedra. Os municipios que se verían afectados debido a que o río Ulla pasa por eles serían, na provincia de Lugo, Palas de Rei, onde se situaría a fábrica de Altri, Monterroso e Antás de Ulla. Na provincia de Coruña, Santirso, Arzúa, Boqueixón, Touro, Vedra e Padrón. E na provincia de Pontevedra, Valga, Catoira e Vilagarcía de Arousa, onde desemboca o río Ulla ao mar. O proxecto xerou preocupación entre os habitantes da comarca de Ulloa, debido a que temen que a fábrica afecte negativamente ao medio ambiente e as actividades económicas locais, como poden ser a agricultura, a gandería ou actividades relacionadas ao Camiño de Santiago. Ademais, as diversas oposicións políticas e diversas asociacións critican a falta de transparencia no proceso de aprobación do proxecto, cualificando como unha decisión política máis que técnica. O Bloque Nacionalista Galego, o BNG, denunciou que a Xunta fixo un traxe a medida para Altri e considera o proxecto como o maior atentado ambiental no que vai de século de Galicia. O pobo galego está en contra de Altri, principalmente pola falta de transparencia e polo apoio institucional. Hai diversas denuncias cara ao goberno galego de non seguir cas regulamentacións ambientais, xa que eliminouse a Lei de Protección de Terras para que se levara o proxecto a cabo. Isto levou a diversas críticas da poboación. Ademais, hai diversos grupos sociais e ecoloxistas que están en contra desta situación, xa que din que non se tivo en conta a poboación local, a poboación galega. Entón, como vemos, é normal que a maioría da poboación galega este en contra de que se leve a cabo este proxecto. As manifestacións tiveron como objetivo principal concienciar a poboación e as autoridades dos impactos negativos que pode chegar a levar a implantación desta planta de celulosa. Algúns dos principais logros destas manifestacións son a visibilización do rexeitamento social, a presión sobre autoridades, tamén demanda de transparencia, apoio a outros movimentos ecoloxistas e, por último, concienciación sobre a importancia dos recursos naturais. Ata o momento, as manifestacións non lograron deter o proxecto, pero se a poboación se moviliza e se implica activamente, poderemos exercer unha presión suficiente para que as autoridades reconsideren o proxecto e busquen alternativas máis respectuosas co medio ambiente e a sociedade.